Outro día fomos á praia de Muñoz e recollemos basura e a trouxemos para a nosa mesa. Por exemplo, este tapón dunha botella. E tamén este plástico e estas redes. Tamén por aquí había moitas máis de redes. Tamén por aquí encontramos ovos de tiburón, máis unha bala, 2 cazadores, máis unhas esponxas, unha rede super gorda, unha pajita, este conto que parece un lápiz, este tapón, máis redes.